Mirai en que sitio guapo me atopo hoxe. Veño andando por aí, por ese camiño, e estou no concello de Soutomaior. Por alá abaixo, hai o río Oitabén, aí cañonada, un espectáculo grande ver o cañón desde aquí. É unha pena que coa maleza non se poida ver, a ver se desde aquí, que parece que fai un claro, ao fondo, non se ve, pero ao fondo ven o Oitabén. Sí. Curioso. Bueno, o motivo de vir a este sitio que lle chaman a Cabada, queda na parte arriba de todo das balsas de Aranza, e que me chamou a atención, me contaron, e me parei aquí porque eu creo que o estades vendo aí. Nesta parte hai un montón, por aquí, tamén ali hai, desgraciadamente en ruínas. Desgraciadamente en ruínas. O camiño que vou de ver é un camiño moi importante, iba unha levada de auga. Supoño que no seu día estos foron terras de labranza, e é un camiño importante porque despois vou me acercar e adiante e vades ver o traballiño que fixeron as rodas dos carros, porque hai uns surcos aí nas laxes impresionantes, o sea que foi un sitio onde a xente pasou a menudo. Oxe, creo que xa poucas xentes pasan por aquí. Bueno, ainda hai algunha terra aí cultivada, traballada, pero xa non é o sitio. Bueno, falaba, mira, aquí hai outra, aí arriba. Vedes, aí se ven os restos. Hai un montón de construcións, porque me enterei de que neste sitio, que lle chaman as Cuadras, o lugar en concreto deste lugar de Aranza, chaman a Cabada, este sitio que lle chaman as Cuadras era donde se estabulaba as ovellas. Parece ser que aquí as labores de pastoreo se facían comunitariamente. Sí, igual que en moitos sitios da zona do Suído e demais, era unha persona encargada de atender o rebaño, se alternaban, e nestes sitios, aquí na parte alta, era onde se gardaba o gando, ovellas e demais bicherías. Mirad, aquí temos xa un sitio, mirad que son, vamos a ver se se aprecia, creo que sí, aí nas laxes, hai uns cachos surcos que por aí os carros iban marcando, claro, pero tuveron que ser moitos, miles de veces que pasou o carro para marcar tanto. Bueno, aí tendes máis, desgraciadamente este está tomado todo pola maleza. Aquí me parece que tamén debeu de arder o monte con forza, non fai moito tempo, e aquí, pois non sei como é, pero o lume multiplica por 10, por 100, quen sabe por canto, xestas, eucaliptos, fentos, isto parece unha selva. Bueno, entón aquí se facían as labores comunitarias, eu non tiña coñecemento delo, si no Suído, si en Fornelos, Pazos de Borbén, a Lama de pastoreo comunitario, bueno, tamén na zona de Avión, toda esta zona da parte orensana, da serra do Suído, do Cando, pero non aquí. Chamoume a atención, e hai un montón de construcións, todas nesta ladera, están todas orientadas ao leste, debe de ser para protexelas das invernías, que, bueno, aquí un sitio altísimo e tiña que pegar potente o vento, non? Entón, bueno, eu pondrei algunhas fotos, contarei tamén, por se algún sirve de curiosidade, tamén vou intentar meterme polo medio de toda esta selva para ver se son capaz de sacar algunhas fotos, pero hai un número considerable de construcións, e
E lerei máis e intentarei averiguar e compartir con vos un pouco desta costumbre de aquí da Aranza e do Concello de Soutomaior. É como un non pode facer toda a vez e igual me deixa as narices, eu apago isto e logo xa vos invito a que vexades algo deste lugar en Aranza, a Cavada, e o concreto que me dixo unha veciña e un veciño aí abaixo que chamaban as cuadras, donde se gardaba o gando, cada veciño parece ser que tiña as súas e que se facían os traballos comunitariamente. Vale, deixos, logo xa veredes en xoanarcodabella.com algo deste lugar singular. Veña, moi boas tardes, un abrazo a todos e a todas.